Nun bol poñemos 150 gramos de farina. $12 gramos de levadura. $25 gramos de azúcar. Collemos un pizquiño de sal. Mezclamos todo e reservámolo. Noutro bol poñemos 2 ovos. $200 mililitros de leite. $50 gramos de mantequilla. E batímolo coa batidora . E agora mezclámolo todo. Mezclámolo todo. Agora xa temos a masa lista. En unha sartén botámoslle un pouquiño de aceite e vamos facer unha tortita. Están para comer, podémolas comer con chocolate ou con nata, ou solas.